Vaia, por fin te vexo en pé. Aínda non te vira dar un paso. Que se sente despois de estar quieto tantos anos? O querido doutor Gero non quería que te espertasemos aínda. Dixo que o lamentaríamos tanto nós como ao resto do mundo. Por que dixo tal cousa? Contanos por qué, por favor. Non lo queres dicir por algún motivo? Ou é que és un home de poucas palabras? Tanto ten. Vamos xa. Onde? Onde vai ser? Onde está Son Goku, por suposto. En principio a ti fixéronte para matar a Son Goku, non é certo? Así é. Mira ti, e resulta que sabe falar e todo. Reaccionou tal como o doutor Gero dispuxera. Eu non lle chamaría un fracaso, sería de maleducados. Non é que me interese seguir as ordes do doutor Gero, pero de todas maneiras os robots temos que conseguir un obxectivo, así que... Vamos logo. Non estivo nada mal, bello estúpido, pero aprende. Quizáis merezas un premio. Gustaría chetelo, non si? ¡Maldito diaño! Quen é? Toranx. C-17, C-18. Esta é a vosa fin. Vou vos mandar ao inferno. Ou sexa que aínda segues vivo e queres volver loitar. Sei que non hai maneira de que aprendas. C-17, eu estou en plena forma. Deixeme a min acabar con el. Non me durará moito. Sería máis divertido facelo sufrir. Pero ben, xa que insistes, fala ti, C-18. Dirixirémonos cara ao norte. Ali hai agachados moitos humanos. Non tan á presa. Quedaremos aquí unha tempada. Se destruímos a terra tan pronto, acabarásenos toda a diversión. Xa entendo. É a primeira vez en moito tempo que oio a súa voz. Dis que hai moitos coellos por aquí nesta época. Vale, así está moi ben. Veña, ven canda min, 18. Tes razón, somos camaradas. Tes razón, somos camaradas. Claro, por suposto que somos camaradas. Non podes marchar! Non marches, Ruliña! Ela é miña esposa, xa esqueciches! Sí, home. 18 é un ser humano artificial creado polo señor Dr. Gero, como a min. Que estás dicindo? O señor Dr. Gero! Antes non poñías ningún señor diante do nome do Dr. Gero! Estás resentido co Dr. Gero, verdade? Recoñéceo! Resentido co Dr. Gero? Non o sei. Que pasa aí, 17? Ven axiña, ti é eu, que eu son ti. Quero que me digas que raio está pasando aquí! ¡Ay, cala, estúpido! Acábome de decatar de que é a primeira vez que vexo o teu modelo activo. Seguro que te alegras de sair do caixón despois de tantos anos. Para sermos sinceros, o doutor Gero ordenáranos que non te sacásemos del. Dicía que se volvías a espertar morreríamos todos. Impórtache informarnos do que tanto lle preocupaba ao vello? Levouche a lingua ao gato? Ou és deses tipos que sempre están calados? Tanto ten. Vamos. Aonde? Aonde estea Son Goku. Aonde imos ir, irmá? O doutor Gero fabricoute para acabar con Son Goku igual que a nós, non si? Exacto. Vaya, menciono a Son Goku e recupera a fala. Só responde aos asuntos que lle programou o doutor Gero. Non é defectuoso, só está especializado. Pois por moito que deteste cumprir as ordes de Gero, a idea de estar aquí pasmando todo o día sen facer nada acábame cos nervios. Veña, vamos.